para denunciar o atraso na tramitación das novas facturas ao RIF. Ten a palabra. Boas noites. Esta moción só quere pedir un pouco de humanidade por parte da dereita deste país, un pouquiño de empatía para saber poñerse no lugar de das outras persoas, no lugar de calquera dos centos de miles de persoas que non poden facer frente aos gastos imprevistos, que xa son o 38%, ou daqueles outros que son parados de larga duración, que xa son máis de 60.000. Poñerse na pel de todas aquelas familias que teñen serias dificultades para chegar a fin de mes, que xa son preto do 20.000, dato que vai paralelo coas persoas que viven por debaixo do umbral da pobreza. E digo isto porque existen máis de 500.000 persoas en Galicia por debaixo do umbral da pobreza. E de todas elas, tan só 10.000 persoas teñen dereito a recibir a risga. A generosidade deste goberno déixame coa boca aberta, porque esta axuda equivale a darlle axuda a 10 de cada 500 persoas. Este dato fala dos restrictivos e exixentes que son os criterios para que te concedan. Tes que ir e demostrar que estás a piques de ir a pedir a porta da praza e aínda por riba logo tes que esperar ata 2 meses, aínda que, como estamos denunciando aquí, moita xente chega a esperar ata 7 e 8 meses. Dende a chegada de Feijóo, o índice de pobreza aumentou un 20% en Galicia. O índice de pobreza sitúase nun 23,58% no noso país. Diante deste panorama desolador, en plena campaña electoral para as europeas, o señor Feijóo volve a facer gala da súa inmensa generosidade, anunciando a bombo e platillo que vai a poñer en marcha o tique eléctrico, unha axuda magnánima que lle dará aos máis desfavorecidos 90 euros ao ano e 120 en caso de familia numerosa. Vamos, unha cousa fantástica. Creo que con este diñeiral estas persoas xa podrán volver a ter calefacción. Para tan loable fin, van a facer o inmenso sacrificio de aportar un mísero millón de euros. Este é só un dos centos de exemplos que poderían ilustrar o moito que se sacrifica a dereita polos cidadáns de a pé. O que non deixan de demostrar é o moito que traballan para manter ben protegidos os privilexios fiscais da clase alta e a diñeirada que moi lexitimamente representan. Aínda nestes días, Intermón Oxfam denunciaba que as familias aportan ao redor do 90% da recadación e as empresas o 10% restante, e deste 10%, menos do 2% corresponde ás grandes compañías. Isto debería de levarnos a pensar por que non se destina a maioría dos nosos impostos a cubrir as nosas necesidades, por que se nos recortan os servizos que se pagan cos nosos cartos para rescatar bancos e grandes empresas privadas. Solo rescatar a Nova Galicia Banco custou máis de 8.000 millóns de euros. Pola contra, o orzamento para a Risga, que é a renda de integración social de Galicia para persoas nunha situación de risco de exclusión social, non chega nin de lonxe os 50 millóns, 8.050, creo que non teño nada máis que decir. O agravio comparativo cos orzamentos adicados a outras partidas presupostarias é insultante polo inmenso e polo inmoral deste asunto, desta falla de solidaridade institucional e de sensibilidade. Debe ser isto porque os altos cargos do Partido Popular, que son os que aproban estas partidas, están moi seguros de que nunca se van a ver na necesidade de ter que pedir unha risga. No último informe remitido polo Valedor do Pobo ao Parlamento Galego podemos ler o seguinte: este ano, como os inmediatamente anteriores, produciuse un aumento nas solicitudes de axudas sociais ante situacións de necesidade, como son as rendas de integración social ou as axudas de emerxencia social. Tamén medrou o número de queixas en relación con elas, sobre todo por denegacións que se consideraban injustificadas ou por atrasos nas resolucións deses procedementos que, pola súa propia natureza, deben resolverse con urxencia. Nesta liña, son varios os concellos e tamén as persoas
que denunciaron os atrasos de máis de 7 ou 8 meses de retrasos e incumprimentos na tramitación da Risga e da AES. Compre lembrar que a Lei de Inclusión de Galiza recolle o seguinte, artigo 37 da resolución: unha vez finalizada a instrucción do expediente, o órgano competente de ámbito provincial da Administración Autonómica elaborará a correspondente proposta de resolución e editará a resolución que deberá ser notificada no prazo de 2 meses desde a entrada da solicitude da Risga en calquera dos rexistros do órgano competente para o resolvedor. No recente informe de Cáritas Española podemos comprobar como os datos da pobreza ofrecen un panorama desolador, sobre todo en Galicia. O informe sinala que no noso país a pobreza infantil pasou dun 16,9% no 2007 a un 22,2% en 2012. Así mesmo, indica que 30.000 fogares non reciben ningún tipo de ingreso e son xa unhas 465.000 persoas as que viven en Galicia baixo o limiar da pobreza. A luz destes datos, e dado que estas axudas para poder facer fronte a situacións de extrema necesidade e pobreza teñen urxencia para as persoas demandantes, consideramos urxente que se cumpra a Lei de Inclusión Social de Galicia e que se poña en marcha de inmediato, de maneira urxente, a tramitación destas axudas, para o que se deben cumprir os prazos que se establece a este respecto. Por outra banda, este incremento de persoas en exclusión social, consecuencia das erráticas políticas económicas aplicadas durante a crise, converten en papel mollado os propagandísticos anuncios da Xunta relativos ao incremento da dotación da Risga para 2014, de apenas 7 millóns de euros, cando para o pagamento da débeda se consignaron 7 veces máis, 53 millóns de euros, e demostran a necesidade de achegar máis fondos públicos para que as solicitudes se resolvan en prazo e para non incorrer en demoras injustificables. Por todo isto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción seguinte: instar a Xunta de Galicia a cumprir coa Lei 10/2013 de 27 de novembro de Inclusión Social de Galicia, que no seu artigo 37 recolle como prazo para a resolución dunha solicitude de Risga de 2 meses. Instar a Xunta de Galicia a incrementar a dotación de fondos no programa de Risga ante o incremento de persoas en situación de exclusión social. Bueno, solo simplemente decir que o Partido Socialista vai apoiar a moción presentada polo BNG, principalmente porque compartimos o que ali se expresa de que é inaceptable que cando máis necesidade hai neste país máis se produzcan retrasos na tramitación, como neste caso do Risga. E despois censurar as palabras ditas onte pola parlamentaria Mato, na que di que apunta os concellos das demoras na tramitación, cando todos sabemos que nos concellos a tramitación se está facendo é a Xunta de Galicia a que está paralizando as concesións e incluso vais a máis alá en algúns casos dos 6 meses. Entón, parece inaceptable que a Xunta de Galicia intente botar balóns fora descargando nos concellos as culpas cando son eles os únicos culpables de que neste país cada vez máis se demoren as solicitudes. Para nós non é excusa suficiente que cada vez haixa máis demanda. Se hai máis demanda, habrá que reforzar os servicios e non ter os veciños pendentes máis meses de que se dé unha resolución definitiva. Pasamos entonces a votación. Votos a favor.